A cociña romana, culina ou coquina, surdiu da necesidade de encontrar unha estancia para cociñar, cando o atrio deixou de ser o lugar onde se conservaba o lúmedo fogar. Adoitaba ser un espazo pequeno, escuro e pouco ventilado. O lar era un banco de obra cunha superficie superior plana, cuberta de lousas ou tellas de barro, que servía para estender as brasas e reforzábase cun rebordo feito con tellas curvas para proteger a quen cociñaba das faíscas que podían saltar do lume. As latrinas ían asociadas á cociña, coa finalidade de aproveitar a auga utilizada na limpeza da casa e arrastrar os residuos orgánicos. Estas zonas mantiñanse así apartadas, evitando os malos olores. O inodoro era similar a unha prancha perforada, apoiada sobre dous soportes construídos en pedra. Nas cortes adoitaban guardarse animais de pequeno tamaño, como ovellas, cabras e porcos